comisión, votos a favor. La Comisión Conventiva de Presidencia. Punto 2. Proposta de lei concesión da denominación Sala Monra e Senra, a actual sala que acolle o Fondo Local, Fondo Especial e Hemeroteca da Biblioteca Pública Municipal Francisco Mallán do Concello de Cee. Nada, conforme consta na proposta, poñerse ao Fondo Local pois o nome de Sala Monra e Senra. Non traballador do Concello, que, esa sala do Fondo Local foi creada por o propio MON, composta por documentos que, pola súa temática e información, teñen algún tipo de relación de carácter histórico, etnográfico, xeográfico, literario, socioeconómico, cultural, con Cee e a comarca. Este fondo está formado por todo tipo de materiais, tales como revistas, guías turísticas, folletos, programas de festas, etc. Ademais de obras escritas por autores e autoras do noso Concello. Neste mesmo espacio podemos atopar tamén a hemeroteca composta por tomos de prensa diaria e mensual encadernados cronolóxicamente, e o Fondo Especial formado por obras anteriores a 1958, primeiras edicións, libros raros e dedicados polos autores. O acceso a esta dependencia ten carácter restringido e require a presentación previa dunha petición por parte da persoa usuaria interesada dirixida á dirección da biblioteca, espacio que conta con 12 postos de lectura e 2 mesas. Alguna intervención neste punto? Ben, aparte do que acaba vostede de mencionar, non era o bibliotecario era unha grandísima persoa, un ser humano notable, foi unha persoa que axudou a varias xeracións, moitas xeracións de estudantes, de xovens, de mozos e mozas a estudar, a ensinar a estudar, a amar o libro, a amar a biblioteca e amar incluso o silencio que sempre pedía na biblioteca para que fose un lugar de esparcemento cultural e de estudio e digno de todo o que significa unha biblioteca. Por lo tanto, a máis diso, como persoa, é unha persoa espectacular, un amigo, nós non podemos estar máis de acordo en darlle este nome a esa sala, que incluso seguramente nos quede corto, pero parece-nos ben, parece-nos estupendo que se faga o noso voto de logo vai a ser favor. Sí. Bueno, suscribo todo o que dixo a señora alcaldesa, o portavoz do DNG. O Fondo Local non pode levar outro nome que non sexa o de MON. Non creouno, cuidouno, mimouno como se fose un fillo. Ben certo que os que coñecemos a MON, tanto persoal como laboralmente, vamos a levar a MON sempre con nós, pero posiblemente o feito de que este fondo leve o seu nome pode suscitar a curiosidade de novas generacións ou non tan novas pola súa persoa. Evidentemente o voto independentes por Cee a favor. Sometemos a votación, votos a favor. Parte non resolutiva, punto 3, dar conta dos decretos da alcaldía do 476 ao 573. Cuarto punto, mocións de urxencia. Último punto, rogos e preguntas. Bueno, pues a ver, nos queríamos falar un pouco en relación á noticia que saliu este día na prensa, que ten que ver ca pregunta que le fixo o portavoz do Partido Popular en relación cos socorristas. O titular da PSI, a alcaldesa de Cee, culpa a Xunta de Galicia por non ter socorristas nas playas de Cee. Eu, de verdad, cando leo estas cousas na prensa, non sei se é unha broma, se nos toma o pelo a todos os vecinos, si de verdad algún lle pode creer, é que eu quedome atónita, é que leo as súas declaracións e que me parecen surrealistas. O sea, vostede sabe que o socorrismo, o servicio socorrista é unha competencia estrictamente municipal. O sea, que lle culpe a Xunta de Galicia de non ter socorristas nas nosas playas é unha vergonha, é que é unha vergonha, é que é unha mentira a todos e cada un dos vecinos de Cee. Por non falar, di que é culpa
que a culpa é económica, que son 20.000 euros os que ten que poner vostede, non? Escoito, non, é que non é certo o que acaba de dicir. Escoito as miñas declaracións. Non, era unha intensa. Nese momento estaba traballando. Pois escoito as pero vamos declaracións. a ver. Eu refírome en todo momento, creo que cando empecé a miña interlocución dixen que facía alusión á noticia de prensa. Vale, pero non podo escutar a radio nese momento porque eu estou traballando. Pero sí leo a prensa. E a prensa di exactamente o que dixo vostede. Non? Vale, Pois escoite, eu dille aconsello que escoite a entrevista, está por lá. Pode escoitar. A mí me encantaría que me explicase vostede. A pode escoitar en calquer momento, evidentemente cando un está traballando non pode escoitar a radio, pero está colgada. Vale, pero ainda que sexa así, vale, a noticia de prensa está aí. Podería explicar o titular, porque eu expliquei non é certo. O titular para non coincide para nada co que eu expliquei no programa de entrevista. Vale. E volvo a repetir. Solicitamos unha subvención para 2 socorristas por un importe de 25.000 euros. A subvención era ata un 90%. Concederon un 29%. Concederon 7.500 euros. Chamamos a Xunta e preguntámoslle cada posibilidade de contratar un só socorrista mantendo os 7.500 euros da subvención. E a súa contestación foi que non, que tiñamos que contratar os 2 socorristas. Vale. Ao mesmo tempo, estábamos co proceso de licitación, ou de iniciar o proceso de licitación do tema da escola infantil. Había moita demanda e queríamos poñer, abrir a cuarta aula. Vale? A cuarta aula, abrir a cuarta aula supuso un incremento de case 80.000 euros. Para facer os cálculos correspondentes e poder poñer a aportación do Concello, tiña que tomar unha decisión. Ou ben abría, ou ben destinaban esos cartos para a escola, para poder abrir a cuarta aula da escola infantil, ou ben os socorristas. E dice na radio, a veces hai que adoptar decisións difíciles, e tuve que adoptar a decisión de abrir a cuarta aula e destinar esos cartos para a cuarta aula. E ao mesmo tempo dice, para o ano que ven, en lugar de pedir a subvención por 2 socorristas, vou a pedir a subvención por un socorrista, para que poda asumir o Concello. Esa foi a miña explicación. E añadín, a diferencia entre a Xunta e a Diputación é que mentre a Diputación para a limpeza de praias, que tamén é competencia do Concello, vale, igual, dan unha subvención do 100%, por parte da Xunta, din que dan ata un 90% e nos dan un 29%. Foi o que dixen, obxectivamente, despois, os titulares da prensa non os como alcaldesa, os como periodista, o titular que considere. E ese é o que tengo que escutar, porque dixen, isto foi o que dixen. Non dixe máis nada, e que non dixe máis nada. Vale, podo falar? Sí. A ver, vostedes salen na radio dicindo que ten que elegir entre abrir a escola, a cuarta aula, a escola infantil, ou dar o servicio de socorrismo. Me parece. Vamos a ver, vostede ten un goberno con maioría absoluta, vale? E uns presupostos aprobados por todos vos. Vostede sabe que hai unha previsión neste Concello, o sea, nos meses de verán ten que haber socorristas, vale? Non é unha situación sobrevenida que a cuarta aula da escola infantil se teña que abrir. Isto debatiuse aquí en pleno moitísimas veces. Debatindo ca compañeira, é algo que ten que prever, porque vostede está xestionando un concello. Non é unha situación, non é algo que veña, non é como unha riada, non é un gasto imprevisible. É un gasto que vostede ten que prever. É un gasto que vostede, para ter unha previsión en turismo, ou para dar unha seguridade aos veciños, ten que saber que en verán ten que ter socorristas nas playas. Pero é algo tan sencillo como ver os concellos da contorna. Concello de Carnota, subvención recibida, 15.600 euros. Concello de Dundía, subvención recibida, 7.500 euros. Concello de Fisterra, 11.397 euros. Concello de Muxía, 10.889 euros. Todos estes concellos teñen escolas infantís. Vale? Non é que teñan que elixir entre unha cousa ou outra, e que son dous servizos completamente distintos, que vostede ten que dar aos veciños.
Mire, É que me parece tan absurdo o que me acaba de dicir que non sei se tomalo a ver ou si pensar que realmente é o argumento que me ten que dar. mire, señora Díaz, mira, Dumbría non ten escola infantil. Non, pero Vale, Fisterra espere. sí. E Muxía tamén. Espere, A ver. Fisterra e Muxía non teñen unha escola municipal, senón teñen a Galiña Azul, que é diferente. En unha escola a xunta, exactamente. É moi diferente, teñen que pagar moito menos. Ujú. Vale. Pero que non Me me deixa terminar, por favor, que non interrumpí. Vale. Ujú. Vale. Así, e a situación do Concello de Cee, tenemos unha escola municipal, nos fomos a reunir para que pudera pasar para ser competencia da Xunta e Galiña Azul, e non é posible. A contestación é sempre que non. Pero mire, unha cousa, Dumbría solamente ten unha praia, vale? Pero Carnota ten un montón de praias e solamente ten socorristas nunha praia de 7 kilómetros e que non dan para nada. E ese é o argumento. Este é o que me pode dicir, o sea, No, os máis de moitos que os pelo de No, tontos. estou dicindo moitos argumentos. O tema de que, aparte é unha cuestión, a praia de Estorde, pois non é unha praia tan perigosa, non é perigosa para nada, a diferencia de outras praias. E hai un motivo. Fisterra ten socorro, non sei se ten socorristas ou non, porque non sei se contratou ou non os socorristas na praia de... Ten a subvención que te Bueno, pero non sei se contratou ou non, porque a diferencia, por exemplo, de Carnota, Ézaro, outro máis que dixo, Camariñas, o Camariñas, obrigatoriamente tiveron que contratar esos socorristas porque era bandeira azul, senón non tiña por que contratar socorristas. Pero en Carnota hai un montón de praias que non teñen socorristas, vale? En Fisterra hai un montón de praias que non hai socorristas. A situación actual. E tuve que tomar unha decisión, e volvo a repetir, era unha decisión difícil, pero este ano decidí que era necesario abrir a cuarta aula. Vale, pero entón, E para ano que ven xa farei a solución de outra forma. vale, pero entón, vostede me está dicindo que Que se activa. vostede me está dicindo que está priorizando entre dos servicios que non teñen nada que ver, que eu estou totalmente de acordo que a escola teña unha cuarta aula, son nai, sei que é necesario, todo o que teña que ser conciliación, absolutamente de acordo. Me está dicindo que vostede toma esta decisión para abrir unha cuarta aula, o cual o argumento para mí non é válido, para os vecinos de Cee entendo tampouco, pero que máis? E que ahora me acaba de ir a través unha cousa. Hai moi pouquinho estuvemos aquí falando da estatua que temos aquí da Peregrina, que foron 50.000 euros. Non foi 50. Non, tanto foi. Foron menos, pero non ten nada que ver. No, pero sí, pero que si ten que ver a escola municipal, non se pode dicir. O mellor os vecinos de Cee tamén habería que preguntarles si les parece ben destinar 50.000 euros a estatua de Peregrina, para a estatua da Peregrina, ou ben invertilos en dar seguridade. La área que vostede di que non ten perigo ningún, pero se a meu fillo le bastou e lle pica unha faneca brava, pois non sei que fago. Eso polo mínimo, polo mínimo. Pero despois vostede sí que se falta de ir en lancha a dicir que temos mar de Ardora, en planes que non teñen socorristas e demais. É que é surrealista, de Mira, verdade. señora Díaz, Vale. a estatua da Peregrina non costou 50.000. Por canto costou? Canto lle costou? Que me deixa terminar, por favor. Sí. Me deixa super mal educada, aburrida. Mira, son 40.000 euros costou. E mire, esos 40.000 euros proceden do remanente do ano anterior. Foron uns cartos que sobraron do ano anterior, non son deste ano. Vale? Así que deixar de practicar demagogia ou facer afirmacións como os nenos de Cee teñen que ir ás praias limítrofes porque non hai socorrista. Por favor. Por favor. Bueno, Os leva usted as praias de Cine porque isto non hai socorrista. ¿puedo hablar? Non, aún non. Vale. No, ainda non acabei. Pois de deixar de decir demagogia, porque a praia de Gures está chea de xente, o Dirose está chea de xente, porque non se para polo vento, está todo Punto chea de de la xente. playa de YouTube, ese punto de la playa. Me volvo a interrumpir. Bueno, mira, fale vostedes. ¿Puedo falar? Sí, acabe. Pues Acabe. Última intervención con relación a este punto, porque non... Vale, moi ben. É verdad, nós temos que falar o que vostede diga. Non, porque estamos repetindo sempre mesmo. Non se preocupe. Eu vou dicir unha cousa. Facer demagogia non é dicir as cousas a vostede non lle gusten. Non, facer demagogia é algo completamente distinto. Se vostede me mezcla un servicio con outro, eu tamén lle podo mezclar a estatua de Peregrina con outra cousa. A mí me da igual onde saco os cargos para a estatua de Peregrina. A mí o que realmente me preocupa é que nos, na praia de Estorde, que sempre hubo socorristas, non os hai. E vostede é responsable.
E a seguridade dos vecinos e veciñas de Cee a vostede preocuparía moi pouco, porque non temos socorristas, pero tampouco temos policía local, e tampouco temos seguridade nas parroquias, e entran nas casas, e bueno, son un montón de cousas, vale? Un montón de cousas. E nós, como membros da oposición, o que temos que vir aquí é a dicirlo. E se vostede sale en prensa ou se dá un titular mandado, eu veño aquí e pido explicacións. E se resolve, e sen ningún problema. E iso non é facer demagogia, é facer oposición. Nada máis. Vale, pois, facendo oposición, señora Díaz, vou dicir unha cosa de unha forma moi clara. Ten moi pouco coñecementos de como funcionan os orzamentos e como se xestiona ou como se pode xestionar un concello. Mire, desde que estou aquí sentada, No, non puede é tocar. Chamoume, No tiene la palabra. mire, desde que estou aquí No, sentada, no tiene la chamoume palabra. loca. Primera llamada al orden. No tiene la palabra. Vale, Siguiente pregunta. Se termina el debate con esto. Siguiente pregunta. vale. Vou a facer un robo, Ven. vale? Digo a pedir, pero eu pido, xa non en nome de concelleira, senón de persoa, vale? Desde que estou aquí sentada, chamoume maleducada, chamoume, díxome que non teño coñecementos ni. Aquí sentados, non está só vostede, non é a única, non é a única que se estudia, que lee, que traballa, non é a única, non. Pode saber máis cosas de determinado ámbito que vostede estudiou, pero no resto non, señora alcaldesa. E lle vou a pedir que teña respeto, eso sí lle vou a pedir, é un robo que fago, porque o feito de que ele fale de forma o diar cousas que a vostede non lle gustan, non lle dá dereito a insultar. No me estoy insultando. Sí, me está insultando, chamoume maleducada. A vostede que te parece eso? Usted lo que falta de reforma continua respeto No, hasta no, la está equivocada. E se lle pedí, mira, e se lle faltei respeto en algún momento, eu son a primeira en pedirte disculpas. Vale? Pero pídete, por favor. Vale, siguiente Vale. cuestión, ¿alguna más? Sí. Quero preguntar por a oficina de turismo, porque vimos nas redes do Concello que se abría o 1 de agosto. Abriuse agora, non? Sí. Ten un horario de luns a venres de 9 a 4, o sábado de 9 a 2 e os domingos está pechado. Si son 40 horas a semana. Hay que tener un día y medio libre por ley. Vale, Reforma continua de descanso. vale, nos preguntamos, por que abre o 1 de agosto? Canto tempo vai estar? 5 meses. 5 meses, o sea, do 1 de agosto ata... Que a solución por 5 meses. Vale, eso é o que viramos, a nós o que nos pareceu esta no fui eso, que se abriese o 1 de agosto de duración de 5 meses. Non se podía iniciar antes da campaña. Iniciouse, pero o proceso de licitación foi votación. O que tardou o proceso de licitación, por eso non la tuvemos antes. Bueno, en cualquier caso, un pueblo como Cee, que pasou camiño de Santiago, que temos un montón de oferta turística para ofrecer, que a oficina turística abra 1 de agosto, é algo que debería preverse. De todas formas, por parte da concelleira que leva a área de turismo, estaba atendendo a xente na Casa de Cultura, en horario de mañá, explicándolle todo. Sí, bueno, non pongo en duda eso, eu simplemente digo pero que... decir que o servicio, de alguma maneira, prestouse igual. Sí, bueno, pero quero dicir, non poño en duda eso, poño en duda, o sea, o que poño sobre a mesa é que se hai un servicio que ten, que está subvencionado, que dura 5 meses, o lógico é que ese servicio se preste na campaña onde máis turismo hai e onde máis servicio pode dar. Eso é o que nos entendemos que hai que facer. Por iso que poño sobre a mesa. E despois, tamén é verdad que nos dixeron, hai un edificio aí atrás, no Calixón do Atrio, non sabemos cal é a situación do edificio, pero sí que é verdad que nos mandaron fotos, está bastante peligroso. Que tiñamos as fotos, pero a verdad que está xusto no Calixón do Atrio, ten unha balconera arriba de todo que parece que está, que pode ocasionar algún daño, era simplemente por si sabes como está o estado do edificio, que si tiñan alguna... Esas palabras nos titular. Sí, una vez. Pues eso era simplemente para que quedara claro. Nada, por la nosa parte, nada, desear boas festas a todos os vecinos e nada. Varias cousiñas. A primeira é trasladanos unha pregunta un veciño se o Concello ten un plan de recollida de plásticos agrícolas, porque din que os están tirando nos contenedores amarelos e non é o sitio máis adecuado. Non sei se o hai ou non, e a pregunta é se o hai ou non. Preguntamos tamén outra vez en Destordes se tomou en conta o noso rogo de colocar ambas entradas uns sinais que alerten
da estreitez das vías para que non haxa problemas con camións grandes, caravanas. Sí, bueno, antes de chegar á praza de Dona Xulia xa hai camións estreitos que ten pasado que expliquei xa varios no pleno de varios meses atrás, e que os camións entran, perdón, os camións non, as caravanas e caravanas grandes e tamén pequenas, e despois se encontran no medio antes de chegar á praza que non pasa, entonces claro, teñen un problema que despois non son capaces de dar a volta, teñen que sair marcha atrás, incluso a veces ten que ser os vecinos que me axuden para sair. Entonces preguntanos, como xa vai, como xa fai varios plenos que trouxen, a pregunta era se teñan en conta ou se a empresa non daba feito. Traslado a pregunta con A cuarta de vez o que se indicou aos operarios é que se era necesaria a colocación da señalización ali xunto na praza de Doña Julia, que era onde me habían reclamado os vecinos. Non sei se está posta, non está posta, ainda non está posta. Pero a mí o que me reclaman é que a xente entra, as autocaravanas entran e despois non hai maneira de dar marcha atrás e dar volta e demais. E na praza, estará ben metela, ben digo non, pero o problema é que se chegas á praza depois xa tes un problema. Eu creo que sería bom metelo tanto na entrada por un lado, sobre todo pola carretera que vai a Fisterra, evidentemente, e pola outra tamén porque pode pasar iso. Entonces, creo que o deberían de ter en conta, tal como eu expliquei outra vez, e desta. Trasládamos tamén dende varios puntos do Concello, dende Gures, Ameixenda, Brens, Vires, o descontento que teñen coa limpeza que se está facendo este ano. Parece ser que está quedando bastante mal e que, ademais, os sitios de evacuación de aguas están atascados e todo isto. Traslado, tal como me trasladaron a mí, deberían de ustedes comprobarlo, si é así, non lo hai, a mí non lo hai, que me trasladan a mí, sobre todo en medio das aldeas, non tanto... Podo dicirle que incluso eu fui a revisar a varias parroquias e todo o contrario. A mí dixeron o que pregunto, si como o tema da limpeza, se están contentos e tal, non me trasladaron o que gostaría de estar trasladando. E cando vi alguna cuestión puntual que chamaronme, que porque non recollían o día seguinte porque non lles dou tempo, pois así fixen. Eu traslado como me trasladaron a mí E máis, están moi contentos con esta empresa, incluso me dixeron que esta empresa que está este ano, que xa estivo ano pasado, que está moito mellor, pois está facendo moitísimo mellor, porque xa coñecen o territorio, e que a mí non me deron trasladado para nada, todo o contrario. Incluso en algún sitio xa se limpiou outra vez máis. Traslado yo tal como me trasladan a mí, desconozco algún sitio sí que paso e eso. Pois invito a esas persoas que yo dixo, que me trasladen a mí para eu ter un coñecemento máis exacto e falar ca empresa. Non, fai falta, si é así, tamén vou ali, saber fotos e vídeos para que vexa se é certo ou non. Outro tema, chamamos a atención o cartel da Xunqueira deste ano, non sei se vostede o goberno ten algo que ver no cartel ou non, pero chamamos a atención que o ano na que se vai rodear a alcaldesa perpetua a Igrexa de Xunqueira non aparece a Igrexa de Xunqueira no cartel, e aparece a peregrina de 44.000 euros, non? Chamamos a atención por esa vez. 40.000, non 44.000, non dixo máis, 40.000. Pero o cartel do fixo a comisión, se non está de acordo con o debate da comisión de ofertas, porque a alcaldesa non tuvo nada que ver co cartel deste ano. Bueno, creo que se fixeran ustedes saliría así, perfectamente. Pero bueno, si usted me dice non, pues pode ser. Pois pregúntelle vostede ao presidente da Comisión de Festas que non teño nada que ver co cartel. Vale. Na entrevista que falaban antes co compañero do Partido Popular, de Radio Voz, vostede vi a pregunta da compañera de Independentes por C, falaba do problema de Búa. Eu voy a insistir en que era un problema deles, de que romperon, acabaron co drenaxe e demais. Mire, xa o dixo a propia empresa nas súas redes sociais, que se vexeron en contacto con todos da oposición. É certo, eu estiven ali para verlo, pero foi despois do primeiro debate que houve aquí, que eu antes non sabía de que iba a historia. Coincido plenamente na exposición do que fai a empresa e creo que efectivamente é un problema que hai que solucionar, e hasta que creo que vostede nese pleno
cando contestaba a conselleira do Partido de Independencia Social, hasta reconocía que era un problema que había que solucionar e que había que buscar unha solución. Espero que se busque solución, pero, dende logo, volvo a repetir o que dixe en pleno fai pouco, non sei que o anterior ou outro. As súas declaracións incendiarias non axudan para nada a darle solución ao problema, porque os problemas solucionanse con diálogo e solucionanse sentándose, buscando entre todos, entre todas, pois esa solución que hai que dar, non? Porque hai un problema grande ali que se vai incrementar evidentemente tamén, como di a propia empresa, cando cheguen as choivas, non? E, por último, só fazer unha pregunta, se non pode contestar, se non me contesta desta vez, porque eu non tengo datos de aquí, se non me pode contestar no próximo pleno. Sei que podo acceder a esa documentación, pero prefería que me lo contara a todos e a todas para que quedara grabado nesas actas digitais que hai agora, non? Cantos procesos jurídicos hai abertos, en que estado está cada un deles? Procesos jurídicos? Sí, de denuncias contra o Concello, o Concello contra, por exemplo, o tema de Brens, non? Hai algún proceso judicial contra o arzobispado? Pregunto, sí. Sí, pregunto como está eso, por exemplo, se hai alguna Eso non sei, o que les podo informar é dun proceso dunha sentencia que saiu esta semana, me notificaron esta semana, falando de incendiarios e de redes e do comportamento da oposición con esta alcaldesa, vale? E vou ler un párrafo desa sentencia. Unha sentencia do 21 de xullo de 2025 con relación a un procedimento iniciado por un negocio de Lires, o que vocês saben moi ben, e mira o que conclúe a sentencia. Que se trata, en este procedimiento de lo que se trata, es un terreno que ha pasado a ser de dominio público convertido en virtud de una escritura pública de cesión, a cuyo otorgamiento se condicionó expresamente la licencia y que está siendo invadido por los demandantes. No se aprecia, por tanto, fraude de ley en el procedimiento de recuperación de la posesión, que concluye con la resolución impugnada. Tampoco cabe ampararse la pretensión de la demandante en que es desproporcionada y antieconómica, y por la parte demandante se efectuó un muro de contención y un relleno de tierras en terrenos que fueron cedidos al Ayuntamiento de C para el viario público. Y ahora va la frase. Por lo que la actuación del Concello de recuperación de los terrenos es una actuación obligatoria conforme a los preceptos citados. Y tuve en un pleno que aguantar en redes sociales, los insultos, las faltas de respeto, que era un procedimiento desproporcionado, que era no sé qué, que era no sé cuánto, y resulta que un juez, los jueces, pues dicen que obligatoriamente era como tenía que procederse desde la Junta. Ahí le respondo con eso a todo lo que usted acaba de manifestar, si no lo entiendo. Esto es increíble, ¿no? Esto es una sentencia en base a un pleno que estuvo aquí el 14 de julio, que lo recuerdo bien, en donde se me faltó de todo, en donde las redes sociales, durante no solamente la campaña, que da igual, durante la campaña, con anterioridad a la campaña y posteriormente se me insultó de forma reiterada y se sigue insultando y faltando al respeto sobre un asunto en donde el Concello, el juez, concluye que actuó correctamente. Y no solamente eso, porque por parte de ustedes lo que se hace es poner en duda no a la alcaldesa, sino a los técnicos de este Concello con sus informes y procediendo de forma correcta que llegamos a las conclusiones con este sentencia. Así que cuando se actúa de forma completamente correcta en este Concello. Con respecto a cuántos procedimientos judiciales, yo puedo decir que hay muy pocos. No recuerdo ahora cuántos, pero no sé, habrá 2 o 3, como mucho. 2 o 3, nada. Ben, se nos pode detallar e saber como están, agradecería, en tanto ao que usted acaba de decir, aproveitou a miña pregunta para hablar de para contestarle a... No, eso non me contestou nada, Sí, no le contestó, porque no le gustó, señor Miguelón. Non me contestou. A mí hai moitas cosas que non me gustan, señora alcaldesa, moitísimas. Pero teño educación para chegar aquí, contalas, e máis historias, e máis. Cousa que vostede a veces non é capaz.
acaba de decir moi ben a compañeira do Partido Popular, as faltas de respeto que vostede di unha tras outra vez nun pleno, que supoño que a xente que nos vea as escoitará que será que son certas, non? Pero non existen como tal. O que sí existe é a soberbia que vostede nos fala unha e outra vez a todos os membros da oposición. A todos, da igual o color que sea, tanto sea independentes como Partido Popular como BNG. E iso, mire, iso non fala mal de nós, fala mal de vostede. E iso debería ceñirse a contestar o que lle preguntan e demais. Mire, e se é así como vostede di, o que acaba de decir, eu convido a que no seu ámbito no que pode, que faga do oficio. Que faga do oficio intervencións como a que fai como a esa referida, porque neste Concello hai ocupación de espacios públicos, cerramento de camiños, bueno, vamos, desde logo habrá 2 ou 3 procesos, pero se vostede se pon con todo o mundo, como se puxo con ese que nos acaba de falar, desde logo, ten para rato, eso seguro eu, pero vostede obra con quen quere, como quere, é porque lle obrigan aqueles poderes fácticos que todos sabemos e que ninguén dicimos a ter que facelo. Esa é a realidade. Mire, señor Domínguez Louro, para nada, en cuanto a todo lo que usted acaba de decir, puesto que el comportamiento del Concello de C, concretamente con este caso, fue la primera vez en donde se dio una licencia de primera ocupación de forma parcial a los efectos de que pudiera continuar con el negocio abierto. ¿Vale? Así que no hubo en ningún momento ningún comportamiento, todo lo contrario, sumamente correcto por parte del Concello en todo momento. En todo caso, este es un procedimiento que está ahí, simplemente era para dar traslado a la oposición de que cae esta sentencia, de que la oposición estaba equivocada y que el Concello había actuado de forma correcta conforme a los informes técnicos correspondientes. Y mire, le aconsejo, si quiere, que cuando dice usted que le comenta a la gente, pero al final luego no quiere decir a esa gente que van a hablar conmigo, o cuando viene a hablar conmigo, cuando usted un día me dijo aquí que los vecinos de la zona de la Garteira, por ahí, que había que sacar una casa, comprar una casa, le puedo decir que a la semana siguiente vinieron a hablar conmigo 6 vecinos de ese concello diciéndome en todo momento que por favor no se tirara ni se comprara esa casa, que si no iba a haber un problema mayor. Y que no era cierto lo que estaba diciendo el portavoz del BNG, de que ellos no habían hablado con usted pidiendo eso. Entonces, eso así de forma reiterada. Así que escuchen ustedes a la gente, ¿vale? Y lo que opinan de la gente de la oposición de C es que es bastante de falta de respeto hacia la alcaldesa en su comportamiento. Vostede pode decir o que queira, non? Pode dicirnos aquí que falaron 6 vecinos. A Garteira hai máis que 6 vecinos. Que eu sepa, Tamén os pode estar mentindo, Tamén os pode estar vostede mentindo. Tamén os pode estar vostede mentindo. Mire, sabe por qué? Porque xa non é a primeira vez que mente vostede. Non é a primeira vez. Mire, mire. Isto foi entregado por vostede cando estaba na oposición, en a fotocopia, evidentemente. Cando estaba na oposición, felicitou. Eso siempre lo saca. Non é eso non é que usar. Sí, pero probablemente o saque máis veces. Sería de agradecer dúas cousas. Primeiro, que me deixe acabar, cando vostede lle pide aos demais que falen. E segundo tamén, que iso tamén mo di a xente, que cando falan os demais tamén, vostedes deixen de falar, deixen de facer caras de desaprobación, etc. Pero, bueno, é unha recomendación. En calquer caso, e remato, isto era cando vostedes estaban na oposición, creo que, se non me falla a memoria, é de decembro, do Nadal, do 18, no que vostedes saca unha serie de iniciativas que trouxe vostede ao pleno. E resulta que nin o 20% os trouxeran. Eran de todos. Eran propostas absolutamente de todos. Do Partido Popular, de independentes que estaban no goberno, creo, do BNG, eran de todos. Só hai alguna, certo. Pero vostede minte cando se apropia as iniciativas dos demais. Entonces, mire, señor Domínguez, sí. Eso fue en el año que fue. Luego goberné como alcaldesa con 4. Eso non significa... Me dejo terminar. Sí, claro que ainda teño 3 amonestacións.
eso non significa que usted non minta, nin que non mentira naquele momento. No miento, no miento. El tema es, mire, este fin de semana, si no es muy loco, fui a Lins y me pararon varios vecinos, bastantes vecinos, de que el portavoz del BNG iba diciendo por Lins, sorprendidos ellos, porque lo conocen también usted, bastante, diciéndole que la plaza de Lires que se iba a hacer, pues que era una propuesta del BNG. Claro, sorprendida, Madre mía, no, voy a decir algo máis, mire, no, sabe por que é mentira? Porque eu en Lires digo o contrario, digo que tirar co palco é unha aberración, e usted me pode contestar que votamos a favor, sí, votamos a favor, porque eran moitas obras máis, non só tirar co palco. Agora, tirar co palco, que ten un significado e ten unha connotación emocional para os veciños de Lires, é unha auténtica aberración. Polo tanto, se lle dixeron, minte quen lle dixo. E hai outra posibilidade, que ninguén a parara e que este vostede mentindo hoxe aquí. Vale? Así que non é verdade. Dicen o contrario, e seguirei o facendo. É un erro tirar o palco de Lires, é un erro gastar 120.000 euros na renovación dunha praza mentras a cría está contaminada e mentras os peregrinos e os visitantes que chegaron hoxe, por exemplo, que se multiplica a población por 3, baixan por unha carretera dos anos 60. E as aguas fecais e as aguas pluviais se mezclan e a depuradora pasa o que pasa. Eso é unha aberración. Por lo tanto, o que vostede está asegurando é completamente falso. Ou está mentindo vostede, ou está mentindo quen lle dixo. E creo, estou seguro que ninguén lle dixo eso, porque senón, vamos, é que isto é, xa, vamos, demos nombres para ir a falar con eles, que sí que vou. Estaba acompañada. En fin, sí. Estaba acompañada. Pois se quere, xa lle deixo moi claro, señora alcaldesa, non coincido para nada con gastar os cartos desa maneira. Vale, pues me alegro que dixera vostede eso para que os vecinos de Lires... Sí, para que o sepan, sí, tamén dice, non está, claro que non está, porque hai prioridades, e a política é prioridades, a política é prioridades, está mentindo, se vostede non, se vostede, dame igual, se vostede non permite que os demais digan... No levante la voz. Me da igual. No, estou cansado da súa, estou cansado de facer... Salga. Sí, tranquila, non pasa nada. Salga. Non fai falta que teña a policía local para que me expulse. Pues venga. Arregle a policía local para que usted traballe. ¿Por independientes? Sí, pues eu quería comentar que estos días na Cañiza houve un incendio de nivel 2 con confinamentos, porque entendo que aquí nos do que nos dá gana, entón entendo que eso é de interés xeral. Tamén vamos a decir que outro día, como se volvió a cambiar o día do pleno mes pasado, pois eu non pude ir por traballo, porque tiña previsto para o viernes que era, non pudo ser. Entón, bueno, podemos ir a este pleno e falar cada un do que lle dé a gana. Preguntarnos unha cousa, falamos da outra. Entón, vou a falar un pouco do meu traballo, de como me sentí esta mañá cando me levantei. ¿Puede concretar la pregunta, por favor? Sí, bueno, eso era... Bueno, para concretar la pregunta y luego. A ver, señora alcaldesa. Hoxe se entrou aquí, ahora mismo Águeda no... Señora Iglesias, un ruego, una pregunta. Estamos en ruegos y preguntas. Todos mal educados. Ruego y la pregunta. Entón aquí somos todos mal educados menos vostede. A súa educación vamos a vostede mesma. Venga. Entón xa o vemos. Estou moi sorprendida con respecto ao tema dos socorristas, que a perigosidade valora vostede dicindo que esta orde non é perigosa. Bueno, agora vostede xa fai ese tipo de valoracións. Ben, con respecto ao que falou o compañeiro de excavacións BUA, bueno, xa lle contestou nas redes sociais, o que lle ten que vostede contestar, se se sente calumniado, pois entendo. Bueno, como a señora Iglesias cada vez que fala según vostede ten unha opinión subxectiva, bueno, entendo que en xeral Concrete el ruego la pregunta. a maioría das persoas temos unha opinión subxectiva. Bueno, eu vou a facer a miña exposición como vostede fai. Pero son ruegos e preguntas. Ben, entonces, como vostede está culpando últimamente as aguas subterráneas non superficiais, eu pregúntole, que pretensións ten vostede ordenando ou promovendo a realización dunhas catas sobre un terreo que non é da súa titularidade, que non da súa propia, é dicir, do Concello,
e que para nada serve para buscar unha solución a esta problemática que temos La existente. alcaldesa de C no tiene ningún tipo de intención. La alcaldesa lo que dijo y por la radio que cuando quieran por parte de esa empresa pueden venir a hablar con la alcaldesa, ¿vale? Para tratar de buscar una solución. Pero no hay ningún tipo de intención, solo de buscar la verdad. Eu non estou preguntando eso. Que pretensión ten ordenando no ou tengo promovendo ninguna a pretensión. carta que fixo na parcela que está ao lado, que non é da súa titularidade e que para nada serve para buscar a unha solución ao problema. A carta que fixo o Concello. Estou preguntando eso, ahora xa non lle estou preguntando do outro. A carta que fixo na parcela do lado, que pretensión ten ordenando esa carta? Sí tiene un fin resolutorio al problema y aparte esa carta está hecha en parte en terreno del Concello, es una parcela municipal, no es una parcela municipal, no hicimos esa carta. Vai a pagar o Concello esas cartas? Porque é municipal ou un terreno privado de Es un terreno municipal. La carta está en un terreno municipal. Se hizo una excavación, no sé cuánto costó, pero poco costó. Non necesita nin permisos, autorización preceptiva ni de auga, de Galicia, ni nada, é municipal. Para hacer una carta. Esa parcela é de titularidade municipal. Hay una parte que es de titularidad municipal y hay una parte que es de SEA, donde dio autorización para vale. hacer la carta. Entonces SEA doulle autorización preceptiva para facer Me esa dio obra. autorización para mirar en el INDE, que es justo en el INDE, como estaba la... Non é xusto no linde, pero bueno. Sí, es SEA doulle esa autorización, digo usted. Sí. E Augas de Galicia non ten que darlle autorización para isto. Non, correcto, moi ben. Porque eu creo que é difícil que SEA autorice unhas cartas que son contraproducentes para os seus intereses, pero se lle dou SEA esa autorización, correcto. Entón, eu que son unha muller, según vostede, de opinión subjetiva, agora vou a ter unha opinión obxectiva. A carta está ao descoberto, é unha opinión obxectiva, porque, como ben sabe vostede, unha opinión obxectiva é basarse nun feito ou nunha evidencia, non nun sentimento, porque eu sí que son unha persoa moi sentimental, por eso son tan subxectiva, pero agora vamos a ser obxectiva. A carta está ao descoberto, sen protección perimetral. Sabe vostede o perigo que iso supón, non? Unha carta que está aberta sin protección perimetral. Para calquera persona que transite pola zona, vai un rapaz ali e cae ali, que pasa? Vais a facer cargo vostede? É unha opinión objetiva, porque é un perigo. Está sin protección perimetral, objetivo. É un feito, está ali. Pode salir agora mismo, calquera, e ir a vela. Antes estaba perimetrada, non sei se... Non está perimetrada, desde ningún momento está perimetrada, antes de cambio. Estaba perimetrada cando eu fui a vela, Pero, por favor, eso non está perimetrado, nin está protegido en ningún momento. É unha finca privada... Pode decir cando vostede foi a vela? Para saber en que momento estuvo perimetrada? Pois cando fixeron a carta, unha vela, claro. Vostede di que nese momento estaba perimetrada. Había unha cinta perimetrada, sí, unhas varillas. Correcto, moi ben. Faise vostede responsable no caso de que ocurra algo aí? Mire, Como promotor ordenante de esa carta, señor Iglesias, con permiso de SEA. Señor Iglesias, mire unha cosa. Estou facendo, oye, disculpe un momento porque... Quiero contestar. Pero é que estou facendo as preguntas a que me quero contestar, non me diga, señor Inglés. Mire, Eso me pareceme moi importante. Vostede, se pasa algo aí, vais a facer responsable do que poda pasar aí nesa carta que está sin perimetrar. La alcaldesa es responsable de todo, señor Iglesias. Correcto, moi ben, perfecto. Siempre responsable de todo. Correcto. Y lo sabe usted perfectamente. La alcalde y la alcaldesa siempre responsable de Eu todo. sei o que sei e vostede sabe o que sabe. O que eu sei máis cousas do que vostede pensa, e menos das que debería saber o que, ou máis. Con respecto a... Suscribo... Perdón? ¿Puede Non me vamos a continuar? chamar maleducada. Puede continuar. Continúe, por favor. La siguiente, por favor. Vou ir ao ritmo que eu considere. Porque é o meu direito como concelleiro de oposición. Pues, A seguinte ou a mismo, podo volver a preguntar a misma. Bueno, y yo puedo Vale. contestar también. E volvo a preguntar, vostede ten permiso de SEA para facer esa carta? Ya está contestado. Correcto, moi ben. Vale. Suscribo que dixo o compañeiro do bloque que se están limpando as tajeas, pero estáse queixando a xente que, está ben, que se limpen as cunetas, evidentemente, pero estáse atorando as tajeas. Entón, a él falou de veciños de outras parroquias, a min dixeron da Armada e do Son. Como vostede di que non, bueno, pois o mellor os veciños minten. Que as tajeas estaban tupidas na Armada e no Son é unha opinión obxectiva da señora Iglesias, portavoz de Independentes por Fe. Con respecto a Berroxe, as pistas de Berroxe, do posto adicional de 2023, a pavimentación entre Berroxe e a Meixenda, están nun estado lamentable.
tiveron unha garantía dun ano, estamos no 2025, que pasou aí? Que pasou? Sí, pasou. Vostede sabe como está a pista? Era un riego asfáltico, non era Pero aglomerado. vostede sabe como está a Era un pista? riego asfáltico, los riegos asfálticos tienen una duración muy inferior a lo que es un aglomerado. O sea, habrá algunas zonas que habrá que repasar, como siempre. Perfecto. Logo, mire, allí en Berroxe tamén hai unha señal de stop, baixando de Berroxe na carretera que vai de Fadibón antes da panadería de Pichín, que está tamén nun estado lamentable. E como vostede funciona por el roda por nosotros, pois, entón, a ver se robando por vostede, pois, pode ir por ali e cambiarlo. E despois, gustaríame mostrar, de Independentes por Fe, a nosa solidaridade coas traballadoras do SAF, co Servicio de Axuda no Fogar, polo asasinato da súa compañera, de Teresa de Jesús, en Porriño, e na súa reclamación de máis dereitos de vida. Sinto que no noso Concello non se fixera ninguna manifestación pública como se fixeron na Contorna, como Carballo, Malpica, Corcubión, Muxía, Fisterra, e en C, pois non. Entón, nós, desde I por Fe, manifestamos a nosa solidaridade.